Encendido, pero debe tener algo ese campo. Siempre hay campos, Tito, que vos decides que son malditos, incómodos. Sí. O público muy preto, un campo césped brando, campo estreito, pequeño, o Compostela nunca se sentiu cómodo no partido. Vimos lo primeiro gol, un lanzamento de lonxe de David Bandera, empatou o pouco Kim Araujo, bueno, parecía que controlara esa primeira un complicado Compos, pero despois chegou, non vou decir avalancha de fútbol, pero con pouco o Astorga crea oportunidades, pois este tipo de fútbol. O Astorga xa na fase de ascenso, creo que recordar, foi o equipo que levantou un 4-0, non? Sí. Que viña, que viña con el das Islas. É que no seu, o seu campo ten que ser moi traicionero. Sabes o que se nota nese campo? A ilusión que ten esa cidade co seu equipo, non? É a impresión que dá. Sempre hai moita xente, escoitase moito balbordo. Nese partido, empataron no último minuto e gañaron a penalti. Sí. Pois aí estamos a ver. Este ha xogado do 3-1. Non podemos ver se hai man ou non de... A Tito non lle pregunto. Non me mires. Veamos que era tampouco. Foi asistente que nos subiou. Volveu a marcar David Bandera, que marcou dous goles. E o definitivo 4-1, este balón atrás, transformado por Ibi Vales, con unha derrota a máis abultada da temporada de momento en contra da Sociedade Deportiva Compostela.